imos comprobar que se fixo correctamente a instalación do XAMPP. Para eso, imos ao cartafol OPT e dentro do OPT debe crearse o cartafol LAMP. Se facemos un LS, comprobamos aí toda a instalación do LAMP. Para poder executar calquera aplicación web e comprobar tamén se a instalación do LAMP ou XAMPP fíxose correctamente, imos arrancar os servizos. Temos que arrancalos como superusuario, por eso poñemos sudo, vale? Start para arrincar os servizos. Logo de facelo, comprobamos o estado dos servizos. E vemos que o Apache está correndo e a base de datos tamén está correndo. A partir de agora deberíamos poder acceder á páxina por defecto do sitio web, que é esta, a páxina por defecto do XAMPP, vale? Dende esta páxina poderemos acceder a URL que nos permita descargar os paquetes de instalación das aplicacións web coas que imos traballar. Ben, se volvemos á instalación, facemos un LS, comprobamos os seguintes cartafols interesantes. En htdocs se aloxa a páxina por defecto que vimos de ver do LAMP. En Apache 2 se aloxan as páxinas das aplicacións web que instalemos. En phpMyAdmin se aloxa toda a información sobre a aplicación phpMyAdmin, que é aquela que nos vai a permitir xestionar as bases de datos das aplicacións web que instalemos nesta estructura web. E por último, no directorio apps se instalarán todas as aplicacións web que queiramos instalar nesta estructura web. Por exemplo, cando instalemos o Moodle, dentro deste directorio crearase un cartafol Moodle. Ben, falábamos do phpMyAdmin. Podemos velo poñendo localhost phpMyAdmin. Esta é a aplicación para a xestión das bases de datos das aplicacións web que instalemos nesta estructura web. Podedes ver aquí á dereita as versións de Apache, de PHP e de MySQL coa que está a traballar esta máquina. Ben? E se prememos as bases de datos, veremos as bases de datos creadas para as aplicacións web que teñamos instalado. Nesta máquina está instalado o Moodle, aquí vemos a súa base de datos, e o Drupal, aquí vemos a súa base de datos. Se quixéramos pechar os servizos, con darlle a stop, xa estaría.